No se pueden perder esto. Esto acaba de salir hoy y es muy pero muy importante para todos. Les garantizo que les va a ser muy importante. Actualización de programas Retorna Cualifica Empleo. Conferencia que ayer el señor Antonio Rodríguez de Miranda, secretario general de Migración de la Junta de Galicia. Es toda la descripción de todo el programa, actualización, viviendas, proyectos, lugares, empresas, absolutamente todo lo que trae esta edición de Retorna Cualifica Empleo. Dura 2 horas, es un poco extensa, pero les garantizo que les va a interesar muchísimo, muchísimo. Sin más, los dejo con la intervención del señor Antonio Rodríguez Miranda en Brasil con respecto al programa Retorna Cualifica Empleo. Da vosa familia, sabedes que Galicia é un sitio extraordinario para vivir, pero temos que buscar darvos todas as facilidades. E digo, nestes momentos temos un programa aberto de rehabilitación de vivendas para traballadores das empresas galegas. E priorizamos na ocupación desas vivendas, no arrendamento desas vivendas, os que están nos programas do Retorna. Vale? Por tanto, non vos aseguro que teñades unha casa, dixéramos, con toda seguridade, pero sí hai moitas posibilidades, conforme vayamos avanzando nese programa, de que moitas desas casas que fai anos pois se deixaron por emigrantes ou se deixaron por xente que se foi a vivir á cidade, se poidan rehabilitar. E as distancias en Galicia non son distancias. Para que vos fagades unha idea, eu que son, bueno, aquí haberá xente de Ourense, non, eu son da zona do Ribeiro, de Ribadavia, pero é que Ribadavia ten a 2 minutos a entrada dunha autovía que non tes que pagar porque é gratuita, que te coloca en 45 minutos en Vigo, que te coloca en 20 minutos en Ourense. En Ourense temos unha estación de tren que en 2 horas te pon en Madrid. É dicir, temos unhas comunicacións extraordinarias. Que ninguén se agobie cando vai ali a traballar porque a casa este a 10 minutos ou a 15 minutos ou a 20 minutos. Bueno, me imagino que aquí algún terá máis tempo para ir a traballar, non? Falabades antes de metro e que non nos fan falta e temos moi boas comunicacións. Entonces, na liña que estamos traballando, e era o que vos quería aclarar, é tratar de que, dado que necesitamos moita xente, que a xente teña a maior comodidade posible e, dende logo, apostar pola vivenda. Decirvos simplemente que nestes momentos estamos construindo nas cidades 4.000 vivendas e, ademais, estamos tratando de rehabilitar pois todas as casas que estean o máis cerca posible daquelas empresas que están demandando traballadores, para que cando estedes en Galicia, a casa onde vivades vos e a vosa familia, pois este o máis cerca posible do centro de traballo onde despois o que queremos é que estedes moito tempo pois ali, non? Bueno, eu acabo de explicar isto así un poquinho sin moito detalle. Ahora, Antonio, que é un fenómeno explicando todo isto, xa vedes todas as cartulinas que ten aí para explicárvolo, vai vos dar o detalle de todos os diferentes programas. Simplemente unha cuestión, porque o galego de fora, tamén aquí en Brasil, é fundamentalmente un galego emprendedor, xente que fixo pequenos negocios e que foi desenvolvendo pois a súa vida e a súa familia. Non só estamos buscando xente para traballar nas empresas, senón que nos interesa moito xente que veña alá a emprender. Vos lo decían antes, hai moitos negocios que son rendibles, que dan cartos, que se gana ben a vida, que se van a pechar porque a xente se xubila e non ten renovación, remuda xeracional. Vale? E eses negocios, ademais, nos fan falta para que a xente tamén viva no territorio. Quero decir, que a xente ten que estar vivindo e ten que ter cerca, pois, lavanderías, cafeterías, tendas de electricidade, fontanería, todo o que poidades pensar, todo eso, necesitamos moita xente para que non se pechen negocios que, volvo a repetir, son rendibles e que se non conseguimos que veña xente de fora, pois se van a pechar por falta de remuda xeracional. Por lo tanto, si pensades, e se non nos din convencido, pensade, de verdad, porque estamos intentando que Galicia é unha terra de oportunidades, é así. No seu día foi unha terra na que había moita necesidade, verdad, Mari, cando se tuveron que ir os nosos emigrantes, pero gracias tamén ao esforzo deles, hoxe Galicia é unha terra de oportunidades e vos necesita a todos vos. Por lo tanto, que sepades que se decidides vir alá, nos vos vamos a acoller a todos cos brazos abertos. Moitísimas gracias. Ben, a ver, creo que xa teño habilitado. Pois vamos alá. A ver se son capaz nestes próximos minutos de facervos un panorama para que teñades idea do conxunto de medidas de apoio que temos para que toda a familia, cando chegue a Galicia, pois teña o máis fácil posible chegar. E no primeiro, que vou a decir
non vos asustedes, casi parece contrario ao que vou dicir despois, pero quero deixalo isto si ben claro, para que nadie se xenere falsas expectativas. Que é, vir aquí non significa inscribirse en un lugar donde a Administración galega te vai a acoller a ti e a familia, vai te montar nun avión, vai te levar a Galicia, vai che dar unha casa, vai che dar un traballo, e xa está todo feito sin que un faga nada. No. Iso quero deixalo ben claro, vale? Para que nadie se engane. Non é así. Ahora ben, nos, en todo este proceso que hai que facer, sí que o que vamos é estar ao lado voso para axudarvos a facer todos esos trámites e que sexan o máis sinxelos posibles. Algúns podémolos dar casi por feitos, noutros vos vades a ter que poñer un pouco máis, pero sempre vades a ter a alguén da Administración galega tentando axudarvos. É sinxelo? Non. Non é sinxelo. Dir, dar este paso de irse de aquí e volver a formar novamente a túa vida en outro lugar non é sinxelo. Ten dificultades. A veces as dificultades non son grandes, pero a veces pequenas dificultades xeneran normais inquedanzas cos grandes problemas. Bueno, pois aí é onde nós vamos tratar de estar para buscar a maneira de arranxalas. E ademais, xa temos unha experiencia de traballo, porque xa levamos traballando con máis de 50.000 familias desde o ano 17. Do ano 2017. Polo tanto, iso xa nos vale para saber que dificultades tiveron as persoas que deron este paso antes. Isto témolo todos claro? Sí? Pois venga, vamos adiante entonces, a ver se son capaz. E así, moitas das cousas trataremos de resolverlas e logo os detalliños miúdos xa do outro lado, cos nosos técnicos da oficina de retorno, cos nosos técnicos de emprego, cas empresas que aquí temos, aí xa vades a resolver o resto das cousas. De acordo? E tamén antes de empezar algo que sei que vai ser unha pregunta, xa casi medianto. Este tipo de medidas, de apoios, etcétera, solo son para mozos? No. Teñen un límite de edad? En xeral, non. Outra cousa é que haxa algún programa concreto que por a súa natureza si o poida ter. Vale? Non confundamos que nun caso concreto e para un programa concreto si se poida haber un límite de edad dicindo que quen teña máis de 55 anos xa non pode ir a Galicia. Non. Négome porque eu son o primeiro que paso diles. Vale? Isto tamén é importante. Polo tanto, vamos alá. Falar de retorno significa falar de persoas. Hola, me llamo Gabriela, soy de Brasil, Salvador de Bahía. Hola, me llamo Alondra, Vengo de Salvador de Bahía, en Brasil. nacido en Me llamo Brasil, Luis, Río de Janeiro. vengo desde Campinas, Soy Brasil, boliviana. ciudad cerca de Yo São me Paulo. llamo Nueva Núñez, de Meu la nome é ciudad Igor de Belo Filho Soares, Horizonte. sou do Brasil, cidade de Salvador. Yo vengo de Bahia. Santos, São Paulo, en Nací Brasil. en Ribeirão Preto, una ciudad de cerca de Era São Paulo. gallego, de Salvador de Mi abuelo Janeiro. fue uno de los fundadores de Toda la Brasil. familia de mi padre son de aquí, Mis de cuatro hermanos son Galicia. de aquí. Se conocían de aquí, realmente se enamoraron allí. Esas voces que sentíades non son máis que testemunhas de persoas que destes anos, desde o ano 17 para adiante, saíron de diferentes partes do mundo e hoxe viven en Galicia. Moitas delas saliron precisamente das diferentes partes da xeografía de Brasil. Incluso pode que algúas desas voces que escoitastes, algúns dos que estades sentados, vos sonase, porque algúa desas personas que falaba aquí, aí, nesas voces que se oían, fai non tantos anos, estaba sentada aquí como a vos. E, por exemplo, aquí María, presidenta desta casa, sabe o ben, porque son persoas da súa propia familia, pero así máis. Porque nós temos claro que o que queremos é axudar a persoas. Por iso, que é retornar a Galicia? Que é? Pois o primeiro que temos claro é que Galicia, que a xente súa
sexa que un día saliu e veu aquí ou outro sitio do mundo, os seus fillos, os seus netos, volver á súa terra, nos entendemos que é un dereito. E, polo tanto, como administración, queremos axudarlle a que exerzan ese dereito. Pero tamén sabemos que para nós, para Galicia, é unha auténtica riqueza que vos veñades para ali, porque significa incorporar persoas desde tantas partes do mundo que sabedes facer moitas cousas e de xeitos moi distintos a como as facemos nós, e poder agrupar eso nun mismo territorio, iso é unha riqueza incalculable, porque todos os che sabemos que se fala da globalización. E que significa eso? Pois significa que nós traballamos en un lugar, pero que os produtos que nós facemos véndense no resto do mundo. Que se unha empresa produce nun país e sale a vender a outro país, ten que coñecer ese país. Pois Galicia con eso incorpora xente do Brasil, de Argentina, de Estados Unidos, de Alemania, de Suiza, do Reino Unido, e desde ali traballan nas empresas galegas, e esas empresas galegas logo salen a vender ao mundo, pero salen cos millores profesionais que xa conocen ese mundo. Se unha empresa galega quere vir a vender aquí a Brasil e vos ten a vos contratados, que millor, porque lle podedes decir perfectamente que gustos ten a xente de Brasil, como teñen que ser os seus produtos, cando hai que chegar aquí, como se ten que vender, porque nacestes aquí, estudiastes aquí, formastes, vos empezastes a traballar. Iso é o que temos nós perfectamente claro, e iso é a gran riqueza de Galicia. Estou certo ou non? Moi ben. Pois vamos alá. Por iso, nós, a través do retorno, das axudas ao retorno, queremos chegar a todos os galegos do mundo. E haiche bastantes galegos polo mundo. Hai máis de 560.000 galegos en todo o mundo. Aquí no Brasil hai máis de 50.000 galegos. É verdade que esos galegos non son todos emigrantes, non todos naceron ali e saliron para fora. Hoxe, a inmensa maioría dos galegos que viven no exterior xa naceron no país no que viven, como é o voso caso, verdade? Seguramente veu papá, mamá, veu o avó, a avoa, fecai xa o bisavó. Pero, para nós, vos seguides sendo españoles e seguides sendo galegos. Non deixades de selo porque tiverades nacido en outro país do mundo polas circunstancias. E iso quero que teñades moi claro. Iso é o principal sentir e a forza que move a Galicia para facer estas cousas. Nos empezamos a traballar para axudar a que os galegos volveran xa no ano 2017-2018, porque veu unha gran crisis económica que todos recordaremos. Pero as cousas melloraron, e no momento que melloraron foi cando dixemos, agora que isto vai moito millor, que temos Galicia moi ben, que hai capacidade de traballo importante, isto non só pode ser unha ventaxa pos que están aquí no territorio. É o momento de dicirlle aos galegos do mundo, do mesmo xeito que hai moitos anos no século pasado xa, porque foi no 20, pois tuveron que marchar porque había dificultades, agora pódese dar o camiño ao contrario. E temos que aproveitar a oportunidade, e temos que lle dar a oportunidade a nosa xente. E fixémolo. E hasta o ano 22 volveron 28.000 galegos nese primeira etapa de traballo que foi a primeira estrategia Galicia Retorna. 28.000 galegos cunha pandemia de por medio. Recordámolo, porque parece que xa foi hai tanto tempo. Pero o ano 20 e o ano 21 apenas houbo mobilidade internacional e, sin embargo, os galegos seguiron chegando de volta á súa terra. Cando termina o 22 con esa experiencia que tiñamos, pois pudemos mellorar moitísimas cousas. Empezamos con 50 programas de actuación para axudar a xente nos diferentes aspectos e fomos aprendendo da man daquiles volvían, vendo as dificultades que tiñan, e desenvolvemos unha nova etapa que agora temos hasta o ano 26, de xeito que xa non son 50, xa son accións, 100 accións distintas para axudar a xente, para ver
en que lle podemos facer máis fácil a vida. Diso é o que vamos a falar. E como? Diredes. Bueno, porque vamos a supoñer que alguén quer irse a Galicia. Cando falamos de alguén, dunha persoa, non vamos a pensar nunha persona sola. No. Temos que pensar nunha familia, verdade? Porque cando nos movemos, home, pode ver unha persoa, moza, solteira, e dice, voume para lá, vale. Pero iso non vai ser o máis normal. O máis normal é que se unha familia, papá, a mamá, uns nenos de diferentes edades, e seguramente, incluso tamén, porque non, os avós, co mellor foron os que viñeron primeiro para aquí. Entón, nós sabemos que a esa familia lle temos que axudar no ámbito social, no ámbito educativo, no ámbito laboral, no ámbito da vivenda, en todo o que pode necesitar unha familia cando se traslada. Bueno, pois aí é onde vos vou a ir contando en cada ámbito que podemos facer nós para axudarvos. E o primeiro de todo, e isto é o máis importante, sí, parece que non, pero é o máis importante, no asesoramento, no acompañamento, en ter nese proceso todo de cambio alguén ao voso carón que vos vaya axudando nas dificultades. E para iso Galicia creou as oficinas integrais de asesoramento e seguimento ao retorno. Non vai. Vai? Benvidos a este voo con destino a Galicia. Recordámoslles que agora dispoñen de toda a axuda necesaria para retornar á súa terra de orixe nun só lugar. Estrategia Galicia Retorna. Conta con nós. Benvidos a casa. Iso é, as oficinas de asesoramento e seguimento retorno. Unhas unidades administrativas que creamos en Coruña, en Lugo, en Ourense, en Vigo, en Santiago de Compostela, e que teñen unhos técnicos da administración, ahora mismo están traballando máis de 20 persoas por toda a xeografía galega, máis unha oficina itinerante de tipo móvil que vai recorrendo os diferentes concellos galegos, porque a nosa poboación está moi esparexida por todo o territorio, e esas persoas, a única tarefa que teñen é as familias contactar con elas e axudarlle. Pero teño que esperar a chegar a Galicia para contactar ca oficina de retorno e que me oriente? No. Eu dende aquí, dende San Paulo, podo contactar ca oficina de retorno, escríbolle, chamo por teléfono, como queira. Ya vou a ter unha persoa, non unha máquina, no, unha persoa que me vai a responder. E que a partir de aí vai a ser alguén que me vai a acompañar en todo o proceso de retorno, que me vai a decir que tipo de documentación teño que preparar antes de irme, que me vai a decir que momento do ano podo ser o máis axeitado para irme en función das circunstancias da miña familia, porque se, por exemplo, teño nenos que están en edade escolar, pois é interesante se dou acompasado o cambio co propio ciclo escolar para que os nenos non teñan tantas dificultades. E unha vez que chegue a Galicia, esa mesma persoa é a que te vai seguir acompañando, que vas a poder ir a visitala, que vas a poder chamala por teléfono, mira que teño aquí unha emergencia, que me pasou isto e non sei como resolvelo. Unha persona que vas a ir coñecendo, que vas a ter confianza con ela. Dícennos a xente que xa foi e está establecido en Galicia, dos nosos técnicos, que curiosamente a maioría son mulleres, coincidiu así. Este é o meu anxo da garda. Iso é como califican a xente que foi a Galicia, os nosos técnicos da oficina de retorno, porque eles, como vos dicía ao principio, como xa traballaron con moita xente, xa hai moitos problemas que se poden adiantar a eles e antes de que vos pasen, xa vos poden decir que van a ocurrir e danvos a solución para facelo. Eles non teñen unha varita máxica para arreglar todo de repente, pero van estar ao vosso lado.
cualquier tipo de consulta. Hoxe, aquí hai 2 técnicos que están na oficina de retorno, cos que tamén vades a poder falar con eles. E logo eles van a dar unha palestra, non recordo agora, pero hai que mirar no tablé, precisamente donde van a explicar certos detalles de algúns trámites burocráticos que, sendo sinxelos, vos que estades acostumbrados a facelos ao estilo de Brasil, cando se chega a España hai cousas que se fan de outro xeito e a veces iso dificulta, pois logo aquí nesa palestra, por exemplo, van a explicar ese tipo de cousas. Polo tanto, oficinas de retorno, tendo en conta, non temos QR aquí, vale, as oficinas de retorno en todas as cidades, entrando en Galicia Aberta no noso portal, aí tendes todos os contactos. Logo, ao final da charla, deixareines todas aquí para que lle poidades facer unha foto QR si queredes para contactar con elas. Porque, como dicía ao principio, nós sabemos que traballamos con familias e, polo tanto, temos que atendelas. E temos que atender a unha familia tanto que viaxe con nenos pequenos como unha familia que viaxe con mozos como si son todos adultos. Preocúpanos especialmente as familias que viaxan con nenos pequenos. Por qué? Porque eso xenera máis problemas e os nenos, lóxicamente, generan custos, pero non traballan, son os papás os que traballan. Polo tanto, para esos temos unhas medidas específicas de apoio, que tamén os galegos da lá as teñen, pero as persoas que van do exterior teñen algunhas máis que as que teñen os galegos da lá para axudarlle. E, polo tanto, vamos a falar deso. Área social. En que podemos axudar na área social? Pois mirade, primeiro, que eso, sei que iso é moi importante e aquí o valorades moito. A saúde. En España, o sistema de saúde é público, universal e gratuito. É dicir, no momento que cheguedes a Galicia, se empezades a traballar, pois cobertura por empezar a traballar. En canto non empecedes a traballar como persona que non ten recursos do traballo, en ambos casos tendes a protección completa para a vosa familia. Evidentemente, hai que facer o trámite para tela. Iso é importante. Non pensar que as cousas aparecen así, por arte de maxia. Aí, oficinas de retorno, é onde vos van a decir como hai que facer ese trámite. Pero non tendes que ter a preocupación que plan de salud vou a ter que facerme e vou a ter que pagar para ter unha cobertura de saúde. Non. Xa vai implícita. Saúde universal. Iso é moi importante e sei que para vos aquí neste país valorarlo de maneira especial. O ámbito educativo, pos nenos, pos mozos. En España tamén temos un sistema educativo de primeiro nivel, sin necesidade de acudir ao sistema privado. Pero si vos teño que decir que en España dase unha triple posibilidade de formación. Ir a un colexio estrictamente público, ir a un colexio estrictamente privado, destos que hai que pagar, máis ou menos, según a súa categoría, pero temos un intermedio que non existe en moitos países do mundo, que é o que ali se chama a ensino concertado, moi vinculado sobre todo ao ensino dos colexios relixiosos. E é que esos colexios, sendo privados, están sostidos con fondos públicos. Nos ali chamámoslle colexios concertados. Entonces, tes 3 posibilidades distintas de elexir e solo nunha delas terías que pagar, si queres, aí a un colexio moi específico do ámbito privado. Cualquera dos outros 2 tipos, educación de primeirísimo nivel. Non é necesario ir a un colexio de carácter privado. Eu sei que aquí ir a un colexio privado, non de alta élite, o mellor para un neno de 12 ou 13 ou 14 anos, probablemente, non sei, pero igual custa 6.000 reales ao mes, non? Quanto? Por aí, o mellor un pouco menos. Pois non, ali non hai que asumir ese custe. 2 cousas moi importantes. Non hai que pagar un plan de saúde, non hai que pagar un colexio privado para ter os nosos fillos nun ensino de calidade. Estamos no ámbito laboral. Claro que se dicía o conselleiro, eu direino con máis detalle. E tamén axudamos no ámbito de acceso á vivenda. É verdad que hoxe esta materia é unha das que quizá teña máis complexidade,
para solucionala. Galicia está dando moitísimos pasos, pero neste caso sentímonos un pouquiño solo, porque a Administración do Estado, que é a que marca as políticas de vivenda, non está axudando, non ten ese concepto de axudar ás familias do retorno. Espero que pouco a pouco se vaya cambiando, porque senón a comunidade autónoma, como se fose aquí o Estado, solo, non? Como se fose aquí o Estado de Sao Paulo, pois se a nivel federal non temos ese apoio para que enmarque ese tipo de políticas, realmente dificúltanos. Área educativa, moi sencillo, é moi fácil. Vale. É moi sencillo. Un neno que nace en Galicia, desde que vai a primeira escola, aquí non sei como lle chaman, gardería, xardín de infancia, desde que nace vai ao xardín de infancia ata a universidade, o ensino é todo gratuito. Non hai que pagar matrícula no xardín de infancia, non hai que pagar na primaria, na secundaria, na universidade. Desde fai 2 anos, en Galicia, as matrículas universitarias son gratuitas para os que viven en Galicia. Polo tanto, despreocupación nese ámbito, porque ademais, en España en general, hai un sistema de becas de apoio ao estudio para material escolar, para desplazamentos. No caso universitario, cando unha familia vive nunha ciudad e o fillo ten que ir a estudiar a outra ciudad distinta e, polo tanto, ten que ter un aloxamento e hai que pagalo, as becas dos diferentes niveles educativos que son para toda España cubren todas esas necesidades. Polo tanto, non hai problema neso. E máis vos digo, a nosa Departamento de Educación, porque este traballo que se fai no retorno a Galicia non é un traballo da nosa Consellería de Migración, de Emprego. Non. É un traballo de todos os departamentos do Goberno galego. E o Departamento de Educación preocúpase que cando unha familia chega a Galicia, en poucos días o seu neno este escolarizado. Digo ben, en poucos días, non digo en poucos meses, nin semanas. Claro, sempre que non vayamos en período vacacional. Porque se agora alguén chega no mes de xullo, que xa hai vacacións escolares, pois vai ter que esperar hasta setembro porque non empeza o curso. Vale? Isto é moi importante e nisto quero vos dar absoluta tranquilidade, porque eu sei que moitas veces os pais a primeira cousa que miren para escoller onde vivir é o colexio onde van ir os seus nenos. E vou vos dar outro dato moi importante, que visto desde aquí seguramente non o coñecedes. Estudiar sin o nivel universitario, porque aí xa a mobilidade é máis grande, non? A xente xa se move máis a distintas universidades, pero no nivel de primaria, de secundaria, etc., ir ao colexio nun ámbito rural en Galicia pode ser pa familia aínda mellor que nunha cidade. Por qué? Porque aínda que alguén diga, non, é que eu vou a vivir nunha aldea porque teño ali a casa familiar, pero o meu neno, a miña nena ten que ir á escola pois a 5 kilómetros. Claro, teño que levala, Non, non tes que levala. Vanche a recoller na casa. Galicia ten un sistema de transporte escolar por todo o territorio, de maneira que aquel neno que viva a máis, creo que son 2 kilómetros, do seu domicilio, ten transporte escolar gratuito, que o paga a administración. E, ademais, nese tipo de colexios, se o neno ten que comer a mediodía, porque ten xornada de mañá e tarde, a propia administración tamén se fai cargo da manutención. Se é nunha cidade, entón sí que é distinto. Na cidade, os papás teñen que levar os nenos ao colexio, salvo que vayan eles, porque ali as distancias tampouco son grandes e a seguranza é absoluta, pero se come no colexio, os pais teñen que se facer cargo da comida. No ámbito rural, non. Por iso, certos conceptos que o mellor nós temos aquí,
alá hai que velos de outra maneira distinta. Decíabolo o noso conselleiro, se eu penso ir a vivir, digo, bueno, pois como a miña familia era do entorno de Vigo ou de Coruña, eu vou a buscar para vivir no centro de Coruña. Error. Máis difícil, moito máis caro. E onde vas a traballar? Donde este o traballo. E o traballo non é fácil que este no centro da cidade. Normalmente o traballo, a inmensa maioría del, está nos parques industriais que están nos entornos das cidades. Polo tanto, se eu en vez de ir a vivir a Santiago, resulta que me vou a vivir a Estrada, que está a 10 kilómetros, por autovía son menos de 10 minutos, ali sí son 10 minutos, aquí xa sei que 10 kilómetros pode ser 1 hora, 2, 3, ali sí son 10 minutos. Bueno, pois eu vou a traballar probablemente nese entorno. Entonces, huir, ali buscarme, obsesionarme con ir ao centro da ciudad non me aporta nada, porque non me melloran os servizos. A veces unha pequena vila de 3.000 habitantes, de 4.000, de 5.000, de 6.000, porque nós temos moi esparecido toda a población por o territorio. Dame moitas máis facilidades, mellor calidade de vida, menos custes e servicios exactamente igual. E se puntualmente me teño que desplazar, eu vivo en Ourense cidade. O meu despacho, as poucas veces que estou nel, está en Santiago de Compostela. Teño 110 kilómetros aproximadamente. Eu sei que me leva 1 hora chegar. E vou todos os días a traballar. 1 hora. Alguén me dice, oi, que lonxe, porque en Galicia, cando tens que facer 20 kilómetros ou máis, iso xa é moi lonxe. Aquí xa sei que fer 500 kilómetros está aí ao lado. Claro, os conceptos cambian completamente distintos. Ben, ámbito educativo, sinxelo, pero as oficinas de retorno acompañaríanvos e diríanvos como tendes que facer o trámite, ante quen, e se o podedes adiantar incluso antes de ir, se é necesario, ou polo menos levar todo preparado para que fose necesario. Vale, continúo, porque senón demórome. Pero en ámbito de educación nós non só queremos falar de como podemos axudar ali. Temos todo un sistema de becas solo para os galegos do exterior para que poidan ir a estudiar a Galicia. Aquí vou a falar de 3 delas, de 3, que son as máis importantes. Para estudiar enseñanzas técnicas. Nos ali chamámoslle formación profesional, eu creo que aquí chamanlle escuelas técnicas, me parece. Profesións, pois como fontanería, electricidade, pode ser tecnoloxía, pode ser hotelería, etc. Vale, nos chamámoslle formación profesional e ademais o de dual. Por que dual? Porque ese é un tipo de formación onde tú, ademais de estar na escola recibindo a formación teórica, simultaneamente estás nunha empresa xa desenvolvendo a práctica desa formación. Co cual, tú durante a túa formación xa estás nunha empresa, xa tes contacto cunha empresa. Se o faz ben, ter moitas posibilidades xa de quedarte nesa empresa. E aínda que non te quedaras nesa, como xa conoces ese ámbito, ese sector, podes conocer outras empresas. A empregabilidade da xente que fai formación profesional, hai ciclos que é do 100% e o que menos ten está por riba do 80% nos 6 meses seguintes a terminar os estudios. Bueno, pois nós temos unhas becas de formación profesional para desde aquí poder ir estudiar a Galicia. Bueno, hoxe non podedes pedilas, porque xa acabou o plazo deste ano, pero telas en mente e pensando no ano que ven, se alguén lle interese, fixadevos que é unha beca que pode che dar hasta 15.000 euros de axuda para poder ir estudiar a Galicia. Os sectores tamén os tiñades aí reflexados. Segundo tipo de becas. En Galicia temos unha escola de hostelería. E vou a dicir algo que diredes, ¡puah! Que chulería ten este secretario xeral. No? Galicia ten o Centro Superior de Hostelería de Galicia, que posiblemente o poidamos calificar casi como o segundo millor do mundo. E vou explicalo por qué. Este centro diseñouse xa nos anos 90
a imaxe da École Hotelier de Lausanne, que é o mellor centro de formación en gestión de hoteles do mundo. En esa época, Manuel Fraga buscou cual era o mellor do mundo, foi onde a eles e dixolle: vindes a Galicia e vades a reproducir exactamente o modelo de formación que tendes vos. E ese é o que se imparte nesta escuela, que ademais hasta fai pouco era título privado, non era nin título público, e, sin embargo, os alumnos, antes de acabar a formación, as grandes cadenas hoteleras viñan todos a buscalos. Ahora incluso lle demos título oficial da Universidade de Santiago. Bueno, pois, para que os galegos do exterior poidan ir a estudiar a este centro de hostelería, que eu diría, en vez de chamarlle así, casi lle podíamos chamar alta escuela de negocios, porque realmente a formación que se dá é de negocios, de poder dirigir grandes hoteles. E tamén ten unha área de formación en alta cociña. Bueno, pois por galegos do exterior creáronse 2 tipos de becas para que se alguén que lle gustan estas cousas e quer ir estudiar a Galicia, poida ir cunha beca. Tamén este ano xa terminaron as becas, porque xa a xente ten que estar sendo seleccionada para que no mes de setembro poidan empezar o curso. Pero po ano que ven volvedes a telas. Polo tanto, a alguén que teña interés que tome nota para estar atento e ir preparando as cousas con tempo, porque se poden ir preparando as cousas con tempo desde ahora. E o programa máis importante dos que temos en materia de becas son as becas Excelencia Mocidade Exterior. Estas van dirixidas, vale, claro, falamos da edad ao principio. Acordádevos que vos decía, límite de edad. Claro, este sí ten un límite de edad, este programa. Este programa, para ir a estudiar un máster en Galicia, un mestrado, é hasta 40 anos. Porque é a naturaleza da formación. Estas becas, só hai que ser galego. Só hai que ser licenciado universitario e residir no exterior. Esa é a condición. E con iso, podes ir a estudiar a unha universidade galega, pois hasta dentro de un elenco de 100 másteres distintos, unha beca pois que vai entre os 8 e 12.000 euros, de maneira que che cubre os custes de matrícula, o desplazamento, o aloxamento e a manutención durante todo ese curso. Estas becas tamén, xusto acaban de pechar agora o 30 de abril, agora estamos co proceso de selección dos becarios que se publicará nos próximos días, pero o que teña interés nelas, que vaya contactando con nós, porque temos un servicio específico de acompañamiento para a preparación da documentación para estas becas a maiores da oficina de retorno, vale? Hai unhas persoas que só se lle dedican a axudar aos estudiantes que queiran inscribirse nunha beca, para que vayan preparando a documentación con tempo, porque teñen que aportar os seus currículum, súas notas, teñen que legalizalos, teñen que facer unha serie de cousas para inscribirse. E iso necesita tempo, xa aquí. Entón, nós temos un servicio personalizado para apoialo. Vale, iso para que vexades que non é só cando chegan a Galicia. Un exemplo. Entonces me llamo Luis, vengo desde Campinas, Brasil, ciudad cerca de São Paulo, y curso el máster de Ingeniería de la Automoción en la Universidad de Vigo. La oficina de retorno tiene un seguimiento muy cerca. Hacer el trámite de inmigración, estarmos mismo aquí fue muy tranquilo porque ya sabíamos todo lo que podría sucederse y ya teníamos todo planteado. El planteamiento de máster está súper bien, tiene muchas clases dentro de las empresas con este contacto muy cerca, nos aporta mucho valor por tener esta experiencia tanto de la parte de procesos industriales como de la parte de diseño y desarrollo. A los que tienen ganas de volver a Galicia, de volver a sus raíces familiares, los animo totalmente. La junta con el programa B me aporta mucha seguridad a nosotros y realmente nos permite alcanzar esta ilusión de una manera estructurada, de una manera segura, aportando también la información de trámites de inmigración, por lo cual es un plan más allá de una ilusión. Aí tendes a un protagonista. Este rapaz, o ano pasado, estaba por estas terras. Hoxe está en Galicia facendo un máster. É para que vexades exemplos de que o que eu estou dicindo é unha realidade. É mellor que o digan
igual algún de vos conoce precisamente a este mozo. Pero máis alá de educación, no ámbito laboral, en que vos podemos axudar? Vamos alá. Primeiro, eu sei que hai moita xente da que volve, porque o vexo cada día, que tendes moita iniciativa emprendedora. Vale, que tendes a maior ilusión é poder chegar e montar unha pequena empresa que logo se convirta en grande, montar un negocio. Bueno, pois nese ámbito Galicia ten moitísimos apoios. Esos apoios tenos para cualquier galego que este ali, claro. Pero tamén os galegos que van do exterior van a recibir ese tipo de apoios. Eu non me vou a poder parar a describir, porque hai máis de 20 ou 30 líneas de axuda en función de tipo de negocio. Mesmo, por exemplo, por o caso das mulleres, hai líneas específicas de emprendemento que axudan as mulleres a emprender, porque é moi importante que se incorporen ao ámbito de emprendimento. Si me vou a parar naquelas axudas que son solo para retornados. Estas, as axudas ao retorno emprendedor. Pero por estas non esquezades as outras. Hai máis que estas, pero estas son solo para vos, si retornades. Cando unha persona retorna e poña en marcha un negocio, ali ten que se dar de alta como autónomo, que é como se chama ali. Daste de alta en Facenda, a túa empresa, e daste de alta na Seguridade Social. No momento que tú teñas alta, ves a esa Secretaría de Migración, bueno, vas á oficina de retorno, e na oficina de retorno axúdanche a pedir esta axuda. Unha axuda que son 6.000 euros por negocio, 1.000 euros máis se é unha muller a que emprende, e 3.000 euros máis se o negocio se establece nun concello rural de galego. Eu podo dicirvos que en Galicia, salvo as 6 grandes ciudades, o resto de concellos son de carácter rural. Iso quere decir que eu vou a percibir unha axuda entre 6 e 10.000 euros no momento que eu teño de alta o meu negocio. Ainda non empecé a vender. Nese momento só teño custes para poñela en marcha, todo pagar. Nese momento é cando chega esta axuda. Esta axuda non hai que devolvela. É a fondo perdido. A administración dalla a esa persoa que ten a valentía de poñer en marcha un negocio. Claro, pomos algunha condición. Sí, a primeira, que estés de alta xa. E a segunda, que ese negocio hai que mantelo durante 18 meses polo menos. Se despois dos 18 meses hai un problema e non pode continuar, non pasa nada. Se antes dese período non se continúa, pois habría que ao mellor devolver unha parte, vale, desa axuda que se percibiu, nunca toda, salvo que non o fixeras, desde o principio xa non arrancaches. Entón, claro, se non empezou, pois esa axuda non procede. Pero se non, temo que decir que dos negocios que levamos axudado, e desde que puxemos en marcha este programa xa pasa 2.000 empresas postas en marcha por retornados, pois desde o ano 14, 15, 16, por aí. Solo un 3% deles, un 3%, non siguen funcionando despois deses 18 meses. Eso non é o normal, porque no emprendimento hai un índice de fracaso que é normal. As empresas non todas ben, pero normalmente é bastante superior. No caso dos retornados non é así. Non sorprendémonos desto. Digo, que raro, e por que ocorre? Entón, estudiamos. Digo, a ver, por qué? E cando estudiamos os perfiles dos retornados, que nos demos conta? Que as persoas que emprenden, primeiro, xa tiñan experiencia emprendedora do país do que viñan. Mais do 80%. E máis do 70% tiñan algún tipo de formación, coñecemento ou experiencia en relación co sector no que estaban emprendendo. Entonces dixemos, claro, por iso a capacidade de evitar o fracaso é moito maior. Pero ademais, como nós queremos que non haxa fracaso, temos mecanismos de apoio. Pero antes, quero que vexades unha testemunha tamén de unha persona que se foi, que puxo en marcha un negocio e tuvo o seu apoio. Murilo. Hola, yo soy Murilo Antelo, tengo 28 años, vengo de Brasil, nací en Sao Paulo. Mi empresa es Abogado Antelo. Buscando un poco más las oportunidades que había, pues encontré que estaba justo abierto el plazo para
unas ayudas al emprendedor, que al fin y al cabo fue lo que me convenció o lo que me ayudó de verdad a avanzar en esta trayectoria que fácil no es y mucho miedo nos da, pero al fin y al cabo sí que es posible. Pues la verdad que sí, me siento bastante agrupado porque al fin y al cabo conté con la Oficina de Retorno y la Secretaría de Migración desde el principio cuando era BEME y después de algunos años al decidir emprender en cómo hacer las cosas. Al fin y al cabo llego yo a Fundación Roncel y a todo el proyecto y todas las ayudas por intermedio de tanto la Oficina de Retorno como de la Secretaría... 10 minutos. Fixade outro exemplo. E ademais, non sei se vos destes conta que este mozo dixo fixen o programa BEME, é dicir, este mozo foise a Galicia a estudiar un máster, tuvo apoio e cando terminou o máster puxo en marcha o seu negocio e para iso tamén tuvo apoio, vale? Niso está, nós queremos a xente que emprende axudala e por iso non só lle damos unha axuda económica. Todas as persoas que emprenden, nos pomos a súa disposición un programa complementario que se chama Programa Merlo. Merlo en Galicia, ese paxaro, que ten un sentido moi evocativo, non? En Galicia, moi querido. É un programa de mentoring, dito así fino, elegante, un programa de mentoring. É dicir, as persoas que emprenden, pomoslle a disposición a unha persoa que xa é experta, que xa ten unha empresa, que xa ten un negocio, e pomoslle ao lado de tutor, para que o acompañe nesos primeiros momentos de desenvolvemento no seu negocio. E lle diga isto non deber facelo, cuidado con isto podes meter a pata, e vai no acompañar durante unha serie de meses. E ademais, ao mesmo tempo que ten un mentor, hai unha serie de actividades que tamén o apoian para que tome as decisións máis axeitadas e o seu negocio prospere. Cada ano estamos axudando, entran neste programa Merlo entre unhas 90 e 100 persoas aproximadamente. É voluntario, pero nos pómolo a disposición. Pero non só para o emprendemento, tamén para o traballo por conta allea. E como axudamos o traballo por conta allea? Pois mirade, unha das primeiras cousas é que as empresas galegas que contraten a un traballador retornado, damoslle un incentivo económico. Ali en Galicia as empresas que contraten a un traballador nunhas determinadas condicións e con un carácter indefinido, dáselle un incentivo para favorecer o emprego. Pois se é un traballador retornado, eses incentivos son superiores. Por qué? Porque nós sabemos que unha persona que ven retornada conoce peor o mercado laboral, non ten tantas relacións. E entonces, por eso queremos estimular as empresas que a hora de elexir, aínda que sea por interés económico, digamos, pois que elixan o retornado, porque o retornado necesita máis apoio con a persona que xa está ali e que, polo tanto, conoce perfectamente como funciona todo. Pero, nós, ademais, temos, igual que para os emprendedores, temos uns mentores que lle axudan. Para o resto das persoas tamén temos un programa de acompañamento personal orientado ao emprego. De maneira que o que ten interés podes inscribir nel, son casi 200 cada ano, están sendo, de xeito que entrevístanse, analízanse o seu perfil, díselle como tes que redactar un currículo para presentar ás empresas, díselle a que sectores é o máis adecuado que te poides presentar co teu perfil. É dicir, facémoslle un itinerario personalizado de acompañamento para que lle sea máis fácil alcanzar un posto de traballo. Novamente, acompañalos, axudalos. E xa, digamos que o mecanismo máis importante de acompañamento é este programa que hoxe aquí, nesta feira, é a estrela. Hoxe aquí nesta feira, vos vades a poder ver postos de traballo. Vos tendes o Servicio de Emprego de Galicia, pero tendes tamén persoas que representan a moitas empresas galegas diferentes sectores, do sector tecnolóxico, do sector do metal, diferentes sectores. Hai 4 ou 5 agrupacións de empresas que aquí están representadas.
evidentemente elas teñen moitos postos de traballos para cubrir. Vale? Elas, decíanolo antes o conselleiro, nos creamos un programa que se chama Retorna, Cualifica, Emprego, que significa que as empresas dignos, eu quero ocupar estes postos de traballo, e firmo un compromiso de que este posto está disponible. A administración dícevos a vos, aquí hai unhas empresas que teñen estes postos para cubrir. E ademais pon a disposición unhas entidades que axudan a que ese traballador que ten interés poida contactar coa esa empresa. E logo sí, a empresa é a que vai decidir a quen contrata e quen non. Iso non o decide a administración. Pois ben, este programa permitirá colocar novamente este ano con esta mecánica a 200 persoas. 200 dos postos de traballo que se ofrezan, que van a ser bastantes máis ou son bastantes máis, as empresas van seleccionando hasta 200. E o que se é seleccionado a través deste programa non é só que acceda a un contrato indefinido en Galicia, sempre cuando, e aquí sí que hai un límite económico para isto, para estes 200, solo para estes 200, que son os 55 anos, vale? Pero o que se é seleccionado significa, non só vai a ter un posto de traballo e, polo tanto, vaise, digamos, cun contrato para Galicia, senón que, ademais, a esa persona contratada págase o billete de avión. A esa persoa, non a toda a familia. Para a familia habrá outros mecanismos que tamén explico. Pero, ademais, dáselle unha axuda de diñeiro de bolsillo de 1.400 euros no momento que chegue, pos primeiros gastos que teña. E, ademais, dáselle unha segunda axuda para que poida cubrir alquiler 600 euros, 3 meses, 1.800 euros, para axudarlle ese primeiro período a efectos do aluguer. Iso será para 200 personas. Hai que inscribirse especificamente. Aquí algúns estaredes inscritos e podedes ser objeto de entrevistas polo tanto, pero, insisto neso, non é a administración quen decide, vale? Son as empresas as que dicen: eu ofrecín este posto por Retorna, Cualifica, este traballador interésame, contratado. E así hasta 200. Ao chegar a 200, este programa neste ano remataría. Detrás deste ven outro, porque este é o terceiro ano. Con estes xa serán 600 as persoas que terán ido a Galicia a través deste programa concreto. E aí ven, bueno, para que vexades tamén o tipo de postos de traballo. Vale, vedes que hai moi variados, non? Cociñeiros, arquitectos, administrativos, albaneis, sector sanitario, logístico, peóns agrarios, enxeñeiros electrónicos, vamos, hai de todo tipo de variedad e para cualquier tipo de persoa. Pero moi importante, significa que se eu non me seleccionan as empresas a pesar de que me inscribín para esos 200 postos, esa empresa xa non me pode seleccionar? Sí que me pode seleccionar. Igual. Que ocorre? Que se me selecciona e xa non o fai dentro deste programa, eu vou a poder acceder ao resto de axudas todas, vale? Pero non especificamente a estas deste programa. Entonces, estou limitado na posibilidade de acceder a postos de traballo a 200? Non, hai moitos máis, pero esos 200 son con esas condicións concretas que acabamos de comentar. E remato. Deixa aí, Jorge. Pon as oficinas de retorno. Remato. Porque cualquier persona que vaya a Galicia, hai un mecanismo de apoio tamén moi interesante, que son as nosas axudas extraordinarias ao retorno. Que algo pasou aquí na transparencia, que se traspapelaron. Son as nosas axudas extraordinarias ao retorno e con isto remato. Esta é unha axuda que se dá por unha sola vez, vale? É un colchón económico no momento da chegada. A cuantía desta axuda depende do número de membros da unidade familiar, porque por cada fillo
Hai unha cantidad base, por cada fillo damos 1.000 euros. Se a familia numerosa pasa 1.500. Se a familia se establece no rural, melloramos un 25% a axuda. Por término medio, esta axuda para toda aquela persona que cando chega a Galicia teña menos recursos, porque se a persona que chega a Galicia resulta que ten moitos aforros, ten moito diñeiro, este apoio non o necesita. Pero os que teñan menos recursos cando chegan, por término medio a axuda que reciben son 3.000 euros por unha sola vez. E pode chegar ata un tope de 6.000. Un exemplo, unha familia que se vaya a Galicia con 3 fillos vai a percibir 6.000 euros por unha sola vez. Non é continuo. E alguén dirá, pero hai prestacións continuas? Hainas. Eu podo por un exemplo tamén, e non me quero estender máis. Por exemplo, se vos traballades aquí e vos vades a Galicia e non vades cun posto de traballo e durante un tempo non encontrades traballo, hai un mecanismo de protección en España por esa situación de desempleo. E para as persoas que veñen do exterior chámase subsidio de retornados. É necesario levar de aquí a acreditación das cotizacións que tuvestes, ou ben como traballadores por conta propia, ou ben as cotizacións da vosa empresa, documentación que vos ten que adverar a Consejería Laboral, a sección laboral que hai aquí mismo en San Paulo, e entonces ao chegar ali, se cumplides as condicións, teríades un subsidio de retornados durante 18 meses. Ben sendo este apoio, que é a maior de todo o que dixen, ven sendo uns 400 e pico euros mes por cada persona que teña acreditado esa cotización previa aquí, en canto non encontre ali un posto de traballo. Podría seguir, porque hai moitos máis mecanismos, detallei algúns deles. Por eso, primeira cousa, se queredes ir a Galicia, o primeiro contacto ten que ser coa oficina de retorno. Vale? Pode ser aquí, ou podo ser logo tamén cando volvades ás vosas casas directamente escribindo ya a oficina de retorno. Porque eles son os que vos van a acompañar e en función das vosas condicións personales van vos a decir todas as posibilidades, como dixen ao principio. Para axudar aos retornados temos 100 programas distintos. Evidentemente, eu aquí non podo desgranar os 100. Simplemente vos dei algunhas pinceladas de diferentes áreas para que vexades como funciona. De acordo? Estas son os lugares de contacto. Téndeo como referencia, porque aquí vades poder encontrar resposta. Eles contactan cos diferentes departamentos de Galicia, se algo non o poden responder, buscan a resposta no outro departamento e logo fan vola chegar. Se chegades a Galicia e te hai que facer un trámite, eles dicenvos onde tendes que ir facer o trámite. Incluso miranvos os papeles, miranvos se están ben e dimos, lévalos a tal lugar e preséntalos ali porque ali é onde tes que facer o trámite. De acordo? Pois espero que todo isto que dixen fora de utilidade. Moitísimas gracias. Si hai algunha pregunta que non sea moi complicada, eu respóndoa con moito gusto. Se é moi complicada, entonces remitímolo aos técnicos. Hai unha pregunta aquí. Si temos un micro que se poida pasar para que me poidan facer as preguntas. Temos un micro. Vale, oye. Muchas gracias, que no teníamos que haberte quedado a la charla ya. Gracias. Así los demás poden escoitar. Hola. Vamos alá. Mi pregunta es sobre la homologación del diploma. ¿Cuánto tiempo? Título universitario. Y eso, sí. A homologación de títulos universitarios é unha tarefa que é complexa. Fai na Administración do Estado, a Comunidade Autónoma de Galicia non pode facela. Galicia só pode homologar os títulos de primaria, de secundaria, de bachaler ou de estudios técnicos.
os de carácter universitario hai que solicitarlo ao Ministerio de Educación do Estado. Podes ter dúas posibilidades. Se o título que tes en España non é unha profesión regulada, vale, sujeta a colexiación, como pode ser un médico, como pode ser un arquitecto, entonces tú solicítalo e o que che van a facer é unha equivalencia. Estudian o teu currículum, as materias que cursache, compáranos cos que se dá en España e se coincide diránche ten vostede un título equivalente a licenciado en España. E con eso xa, perfecto, xa o tes. Equivalencia. Homologación realmente é o término que se utiliza cando é unha profesión regulada. Medicina, arquitectura, etc. Ambos os dous procesos son largos. Teóricamente deberían resolverse en 6 meses. Na práctica están durando bastante máis. Certo é que se é equivalencia está sendo máis corto que se é homologación. Vale? Se queredes homologar un título, eu presentaría a solicitud de homologación xa desde aquí, antes de marchar a España, para adiantar os tempos. E desde logo, desde a oficina de retorno nos podemos tamén axudar, orientar, pero a homologación hai que tramitala a nivel de Estado. Vale? Máis preguntas? Vai. Pode fazer. Existem requisitos de idade para receber a ajuda do programa de empreendimento? Non existen requisitos de edad. Vouche poñer un exemplo. Concedemos unha axuda a unha persona con 79 anos. Hoxe ten unha pequena empresa en Galicia con 5 traballadores. Non hai límite de edad. Gracias. Ben, alguén ten algunha pregunta máis? Si llego a España y no tengo mi DNI, pero necesito acceder a algún servicio de salud, ¿es posible o pasa algún problema? Cuando tú te vayas a España, un dos primeiros trámites que tes que facer é precisamente facerte un DNI. Vale? Un DNI, un empadronamento nun domicilio, porque eso son condicións necesarias para logo solicitar a túa tarxeta sanitaria e poder ter a atención estable ali. Un consello, eso as compañeiras da oficina de retorno pódenvolo decir máis, esa é unha das cousas que logo na charla que van a dar as técnicas de retorno é un dos temas no que van explicar con detalle. Pero decir que para ir, vale, si queres ir preparado cando vas, toda persona que volve do exterior e volve a Galicia, mentras non se estableceu de maneira definitiva, e se antes de ir e de dar a baixa consular poderías tramitar o que é a tarxeta saúde exterior, que é a que temos para cando a xente vai de vacacións a Galicia ter cobertura. Entón, tú podela tramitar antes de ir, antes de dar a baixa consular, porque se xa deche non poderías, porque xa non resides no exterior, e entón sabes que durante 3 meses xa terías cobertura, e iso dache tamén un marxen para solicitar a tarxeta permanente. É unha posibilidad. Gracias. Algúnha pregunta máis? Aí atrás. Buenos días, secretario. Hola. Tengo una pregunta, pero cuando yo me inscribí al programa Retorno Qualifica Empleo, ¿vale? Sí. ¿Cuándo que las empresas entran en contacto? ¿Por email? Y pede también... A primeira empresa que entra en contacto, vouche contestando sobre a marcha para facilitar, sí. vai a ser a entidade que a administración contratou para axudarvos. Tú escrébeste e entonces contactará contigo unha entidade, vale, que actúa en nombre da Xunta e que é a que te vai a poñer en contacto coa empresa. Vale. E che vai a axudar nese proceso. La documentación también, todo por email. Sí, correcto. Vale. En todo caso, eso con máis detalle, si queres, aí, si na parte de atención presencial, vancho explicar con máis detalle. Incluso, ao mellor, xa che poden decir que empresa é, que eu descoñezo. Vale, vale. Ben, queda algunha outra pregunta? Ali.
quais são as comprovações de ancestralidade que são exigidas? Perdão, não tenho entendido. Sim, em português. Quais são as provas de ancestralidade ou de ascendência, descendência, que são necessárias para comprovação? Documentos. Sim. A propia documentación persoal que poidas ter que acredite que eres fillo, que eres neto, que eres da persoa galega. É dicir, primeiro, o primeiro requisito é ter, empezo por aí, que empecé ao revés, ser español. Vale? E a segunda condición é estar inscrito nun concello galego. Iso acredítalo, pois, co rexistro de matrícula consular. Si tú acreditas que eres español, es que estás inscrito nun concello galego, vale, a partir de aí, non sei se os libros de familia que teñades, se é necesario algo máis, pois xa se vai pedindo, se é necesario un libro de familia, pero a túa propia inscripción xa determina quen son os teus pais, quen son... Vale, en todo caso, seguramente aí, o se me preguntas un documento completo de aí para arriba máis, sí que xa non che sei explicar. Eso hai que lle preguntar aos que saben que son os técnicos. Pero en principio, nacionalidade e inscripción nun concello galego, eso é o básico. Teño que dicir un tema que é importante. Se alguén ten a súa parella que non é galega e se inscribiu no retorno a cualifica emprego, se el como galego ou ela como galega é seleccionada e a súa parella tamén se inscribe, a súa parella non tendo nacionalidade tamén pode ser seleccionada. Vale? Porque non si podemos ser que vayan as dúas persoas da parella contratadas, millor que vaya unha. Si a persoa que ten nacionalidade española non é contratada, entón nese programa a outra non pode serlo. Porque quen é español é o que lle dá acceso a outra persoa. ¿Sí? Máis preguntas. Micro, por favor. Buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Este retorno es solamente para quien tiene vínculo con Galicia? Sí, os programas de retorno de Galicia solo podemos desenvolvelo para quen teña vínculo con Galicia, porque é a competencia xurídica que nós temos. Cada comunidade autónoma ten unha competencia xurídica respecto das persoas do seu territorio. Vale? O Estado español teno para todos a través da Constitución, pero logo cada comunidade autónoma, digamos, que ten que encargarse das súas persoas. Iso non significa que nós, o programa de orientación e de todo eso, atendemos a cualquier persona española. Pero para acceder a estos programas puntuales que levan condicionamento ou que levan inscripción, aí ten que ter a parte galega, senón non temos capacidade xurídica para poder faelo. Ni para familias monoparental? Perdón? Para familias monoparental. Por supuesto que sí, claro. Non entendo cual é a pregunta. Se tiene ayudas para familia monoparental? Nós temos axuda para todo tipo de familia e en función das condicións que teña a familia, no caso das axudas extraordinarias, que aí sí influye a naturaleza da familia, estudia esa naturaleza da familia. As outras axudas non influyen na... Vale? Aí, por exemplo, pois en temas de emprendemento, aí o emprendemento femenino ten nas líneas de axudas de emprendemento femenino, aí é onde hai todos esos matices con incentivos especiales, por exemplo, para familias monoparentais. Habría que ir á naturaleza do programa concreto. Listo? Ali. Bueno, non sei se toca a seguinte charla. Cando toca? Venga, ten que ser a última pregunta, porque temos outro compañeiro que ten que dar a súa palestra e darvos máis información que vos podo dar eu. Boa tarde. Eu sou bisneta de galega, né? Mas eu não tenho a nacionalidade, não solicitei a cidadania. E eu consigo participar ainda do projeto Retorno à Galícia? Claro. Meu bisavô era da Galícia. Sí, pero se non tes nacionalidade, a primeira condición para nos actuar é que sea español. Vale? Porque ao non ter nacionalidade española, tú no momento que ves a España, aínda que teñas vínculos, volves como persona non española. Sí. Vale? Entonces tes que ter un permiso
de residencia do Estado español para poder ir a España. Sí. Outra cousa é que por os vínculos poidas ter un permiso especial, etc. Iso habría que facelo ante o Consulado de España. Sí. Porque nós, na parte, dicía o conselleiro antes, nós na parte de estranxería, é dicir, na parte dos que non teñen nacionalidade, non temos competencia para actuar. De feito, o que lle estamos pedindo ao Estado é que nos dé a competencia para darlle os permisos de traballo ás persoas que se poidan vir a Galicia a traballar. Sí. E entonces así daríamos llenos os permisos de traballo para axilizalos, porque esos permisos están tardando moito. Pero de momento non nos concederon esa facultad. Entendo. Bueno, pois, moito obrigado a todos.